Unha idea de negocio feita realidade co coworking, o plan de apoio a emprendedores innovadores. O meu proxecto é unha consultoría sistémica, unha consultoría para organizacións, para empresas, para personas individuales, para directivos de, de organizacións. Nos últimos cinco meses, o programa impulsado polo Concello de Lugo e a Escola Oficial de Organización Industrial conseguiu por en marcha unha vintena de proxectos. He eh, desarrollado unha metodología eh, utilizando as eh, herramientas de coaching PNL e neuroventas. Eh, esta metodología se chama Coaching for Retail, está enfocada ás empresas. Lugo acolleu un dos 50 espazos da rede Coworking en toda España. Gracias ao emprendimento se xeran seus 70% o do emprego do, do país principal motor da economía en unha economía como a lucense, pois fundamental o emprendemento, as PEMES, os autónomos, os pequenos empresarios. Titores e mentores asesoraron os participantes ao longo de todo o proceso. Contar con diferentes mentores, eh, especialistas, emprendedores, eh, con moita formación e con moita experiencia, e con diferentes puntos de vista... Os que poder eh, expoñer cos que poder eh, compartir ideas. O programa contempla unha segunda fase na que poderán inscribirse ata o 23 de xuño novas iniciativas empresariais. Teremos unha ronda de entrevistas onde conoceremos todos os proxectos, sus, sus, sus inquietudes e sus capacidades para logo pues, obviamente evaluar eh, que a que proxecto le podemos ayudar máis. Os participantes nesta primeira parte presentarán cada seu proxecto este xoves día 8 no Museo Interactivo da Historia, na Demo DEI, Na xornada que conta coa chegada da deputación, proxectarase un vídeo realizado pola Fundación TIC. Non só se xera emprego, se quita personas do desemprego, sino que ademais se está xenerando unha estrutura empresarial que vai a potenciar e que vai a facilitar precisamente pois que eso se multiplique esa posibilidade de ir reducindo parados a Demo Day contará tamén co consultor e formador Emilio Duró como convidado de honra.